Hoxe toca falar das etapas do proceso descolonizador e imos tamén a falar da descolonización de Asia. Bueno, o proceso descolonizador pois iniciouse na India, no subcontinente indio, e despois foi se estendendo por o resto de Asia e tamén de África. A primeira etapa, que vai dos anos 45 a 55 aproximadamente, pois dase sobre todo en Asia e en Oriente Medio. Empeza pola India, como decíamos, e supuxo, pois, esa, despois da Segunda Guerra Mundial, esa toma de conciencia desos países con respecto á súa independencia e isto tomou despois máis velocidade con esa conferencia de Bandung, donde pois se expuxeron e se deu por un pouco de visibilidade a todo ese movimento independentista que despois traspasouse a África prácticamente. Vale, despois esa segunda etapa, que empeza do 55 ao 70, pois é basicamente en África e os territorios asiáticos que quedaban sin independizar, inda que algún pois seguiron sendo protectorados ou colonias hasta tempos moi recentes. E nesa segunda etapa sí que tuvo un papel moi importante a ONU, como decíamos, sobre todo tamén no sentido de dar voz a esos países. A través da resolución esta 1514 do ano 60. Neste proceso de independencia, sobre todo en África, pois houve unha gran diferencia entre a actitude das potencias coloniais. Por un lado, e aínda con matizacións e con dependendo dos países, pero en xeral a actitude de Gran Bretaña pois foi máis ben flexible, foi un proceso foron procesos máis ou menos negociados e pacíficos. Mentras que polo contrario, países como Francia, Holanda, Indonesia e Portugal, sobre todo, pois deron lugar a longas guerras coloniais. En caso de Portugal, pois as guerras coloniais de África, de Angola e Mozambique, pois de feito acabaron co réximen e levaron a revolución dos cravos, que os clavéis, caravéis en galego, vamos, que despois xa finiquitou o imperio colonial. E despois, pois, de 1970 ata hoxe, pois, ainda se siguen producindo, pois, a veces as últimas independencias, por exemplo, Hong Kong, que pasou a China no 97, Macao, que se devolveu por parte de Portugal a China no 99, Timor Oriental, que era unha colonia portuguesa que fora ocupada por Indonesia, pero que logrou independizarse no ano 2002, e ainda quedan por aí territorios que siguen sendo franceses, holandeses ou británicos, como podemos ter, por exemplo, Gibraltar. Bueno, con isto pois imos a centrarnos no proceso da independencia en Asia. Imos a empezar con Asia. En Asia todo empezou realmente na India. A India non podemos identificala coa India actual, sino que cando falamos da India, en aquela época, como colonia, era a actual India, Pakistán, Ceilán, o actual Sri Lanka, Bangladesh, isto era a India. Bueno, pois era unha colonia británica isto, pois xa durante a Segunda Guerra Mundial, pois había movementos por independencia. Xa vos comentara na clase de un home de Chandra Bose, que era un dos líderes independentistas, probablemente á altura de Nehru e de Gandhi, que este home pois intentou no seu día pactar cos alemáns, cos nazis, para que lle axudasen na independencia da India. A ver, se os nazis ganaban a guerra, pois garantizaban a independencia da India. Houve unha lexión india que loitou no exército alemán. Este home morreu, e incluso é curioso porque ten unha filla que tuvo con alemana que hoxe en día pois está membro non destacado, pero sí que ocupou cargos no Partido Socialdemócrata en Alemanha. Bueno, pois isto de os amigos
os enemigos dos meus enemigos son os meus amigos, pois tamén se aplicou neste caso por parte dese home. E non lle saliu ben porque os nazis, Alemanha perdeu a guerra, e os outros líderes da independencia pois sí que empezaron a presionar para conseguir a independencia. Empezouse pois na Segunda Guerra Mundial, pero non se chegaron a acordos, e ao que se fixo foi, despois da guerra, Gandhi, que era un dos líderes, todos coñecedes a Gandhi, supoño, hai unha película por aí sobre el que vos recomendei, este era Gandhi, bueno, Mohandas Gandhi, e este home propugnou unha política de resistencia pacífica, a non violencia. Eran folgas, folgas de fame, todo tipo de resistencias fronte aos ingleses. O outro gran líder da independencia pois foi Nehru. Este home formaban o partido ao Congreso, os dous. Nehru, o que pasa que foi pai doutra que foi primeira ministra da India, que era Indira Gandhi, porque se casou con un tal Gandhi tamén, que tamén o seu fillo foi primeiro ministro, Rajiv Gandhi, e o neto de Indira, o bisneto de Nehru, Rahul Gandhi, que hoxe en día tamén non é primeiro ministro, ainda non ocupou cargos, pero é o dirixente do partido ao Congreso, que nestes momentos está na oposición, o sea que é unha saga familiar ao fronte dese partido, do partido ao Congreso. Bueno, pois había un terceiro líder, que era Mohamed Ali Jinnah, que era o líder da Liga Musulmana. Este home estaban Nehru e Gandhi do partido ao Congreso e Ali Jinnah da Liga Musulmana, porque basicamente estes territorios, que o que hoxe Pakistán e Bangladesh, eran territorios de maioría musulmán, e ao resto da India, ainda que había mogollón de musulmáns, creo que debe haber 100 e pico millóns hoxe en día ainda, pois eran de maioría hindú. Ceilán era de maioría budista, ainda que hai tamén hindúes procedentes de Tamil Nadu que provocaron unha guerra que xa veremos máis adiante. Entonces, pois Ali Jinnah o que propugnaba pois era unha independencia por separado das zonas que foran de maioría musulmán. Como decíamos, isto foi un proceso negociado, houve esa política de resistencia pasiva, de negativa a colaborar cas autoridades, sen recorrer á violencia, e ao final o goberno británico pois accedeu a conceder a independencia a India. Aí houve, pois eso, Gandhi trataba de manter un só estado, pero o negociador en nome de Inglaterra pois foi en aquel momento un tío da reina, Lord Mountbatten, que estableceuse o que se chamou o Plan Mountbatten, que deu lugar a unha partición en dous estados, a India con maioría musulmá, maioría hindú, e Pakistán de maioría musulmá. Pero Pakistán dividíase en dous estados, un aquí, que é o actual Pakistán, e outro aquí, Pakistán occidental e Pakistán oriental, pero separados por miles de kilómetros. Isto despois, posteriormente, pois, fixo a partición deu lugar a inmensos trasvases de poboación de musulmáns que se ian da India para Pakistán e de hindúes que se ian dos Pakistanes para a India. Consolidáronse esos dous estados, pero non tiña sentido esta separación de dous Pakistáns a un a cada lado, e deu lugar despois a unha guerra de independencia que no ano 71 houve un conflito armado entre os dous Pakistanes e o actual Bangladesh separouse de Pakistán e constituiu un novo estado que é Bangladesh. Como decíamos, pois houve todos estos conflitos de poboación. Houve outro conflito que ainda está latente aquí nesta rexión do norte, que é Cachemira, que non se ve aquí ben neste mapa, que Cachemira é unha rexión de maioría musulmá, pero que seu Marajá era unha rexión hindú. Entonces ele optou por irse a India, pero Pakistán non aceptou, ocuparon cada unha a mitad de Cachemira e ainda siguen hoxe en día pois con altercados fronteirizos, e deu lugar tamén a dúas guerras entre a India e Pakistán.
Todo isto, pois, tres guerras entre a India e Pakistán. Todo isto, pois, deu lugar a un efecto dominó que levou aos demais países, pois, a súa independencia. Pois, así, no ano 48, Ceilán e tamén actual Birmania. Ceilán é esta illa que deu lugar a un novo estado que despois se chamou Sri Lanka no ano 48, e Birmania, pois, que era este país de aquí, que tamén se independizou tamén no ano 48, que hoxe en día chamase Myanmar. Vale. Con eso, pois, seguiu tamén o proceso de independencia. Ambas se independizaron de modo pacífico. Ceilán permaneceu na Commonwealth, nesa Unión Británica, e Birmania non permaneceu. Malaisia, pois, era aquí unha colonia británica medio rara, porque estaba formada por un montón de illas, anacos da illa de Borneo, da península de Indochina, e o único que unía isto, pois, non eran nin o mesmo pobo, nin tiñan a mesma lingua, pero sí que eran colonias británicas e que os seus dirixentes, pois, se utilizaban o inglés como lingua para comunicarse entre eles, a súa cultura e formación inglesa. E decidiron formar un único país, que foi a Confederación Malaya. E a Unión Malaya, que se independizou no ano 57 e que permanece na Commonwealth. Vale, pois eso polo que respecta ao Imperio Británico, que, como decíamos, pois é isto que está aquí máis ou menos en este color morado. Polo que respecta ao Imperio Francés, era Indochina, isto que está aquí en azul, que son os actuais estados de Vietnam, de Camboya e de Laos, e despois o Imperio Holandés, que é a actual Indonesia. As Filipinas eran dos americanos. Entonces, imos a empezar por Indochina, por Francia. Este territorio, durante a Segunda Guerra Mundial, pois, fora ocupado polos xaponeses. En esa época, pois, surdiu un movimento independentista dirixido por este home, por Ho Chi Minh. Ho Chi Minh, pois, era un dirixente comunista que montou unha guerrilla contra os xaponeses que se chamou o Viet Minh. Esta guerrilla, pois, liberou parte do país e, finalizada a Segunda Guerra Mundial, pois, Francia tratou de recuperar ese territorio e o Viet Minh, Ho Chi Minh, non aceptou. Entonces iniciouse unha loita entre o norte, que era independentista, e o sur, que era máis ben pro-francés. Os franceses foron derrotados na batalla de Dien Bien Phu, e no Tratado de Xenebra do 54, pois, recoñécese a independencia de Vietnam, pero queda dividido en dous estados, divididos polo paralelo 17, Vietnam do Norte, que era un estado comunista dirixido por Ho Chi Minh, e Vietnam do Sur. Vietnam do Sur, pois, aí a influencia francesa, Francia cada vez pintaba menos nestas zonas, pois foi sendo sustituída pola influencia norteamericana, e o enfrontamento continuou no que vimos no tema anterior, que era a Guerra do Vietnam, que rematou no ano 75. No 72 os americanos abandonaron os sudvietnamitas, e rematou no 75 ca victoria total de Vietnam do Norte, que deu lugar á República de Vietnam, a República Socialista de Vietnam, no 76. Vale. E, por outro lado, quedaban dous países aí que tamén se independizaron, Camboya, con o seu rei Norodom Sihanouk, Laos, era un partido que era o Pathet Lao, que era o partido comunista. O de Norodom Sihanouk, que este home, é unha cousa curiosa, porque este home era rei, empezou como rei, pero o tipo volveuse comunista, e renunciou, abdicou como rei, e pasou a ser presidente da República. Despois votarono, tuvo que exiliarse, estuvo en China, e ao final volveu outra vez como rei e morreu como rei. De feito, aí sigue habendo rei hoxe en día, que é seu fillo. Un tipo bastante curioso, o Norodom Sihanouk. Entre medias, pois houbo un dos maiores xenocidios da historia da humanidade,
que foi perpetrado polo réxime comunista de Pol Pot en Camboya. Vale, que máis nos queda falar de todo isto? Pois bueno, Indonesia. Indonesia era unha colonia holandesa. Indonesia era isto. Durante a Segunda Guerra Mundial, o movimento independentista dirixido por Sukarno, despois a Sukarno votou un outro militar que chamaba Suharto, pero Sukarno foi o líder da independencia e o que convocou a conferencia de Bandung. Sukarno, pois, colaborou cos xaponeses durante a ocupación e cando se foron os xaponeses, pois concederon a independencia, pero rematada a guerra, Holanda pois dixo que tararí que eles non recoñecían ningún tipo de independencia e iniciaron unha guerra colonial que durou 2 anos, desde 47 hasta o ano 49. Holanda non tiña exército para manter esa loita e o apoio internacional pois era escaso, así que acabaron abandonando o territorio e recoñeceron no 49 a independencia de Indonesia. Dedicaremos o próximo punto, ainda que está en Asia, Oriente Próximo e o Magreb, bueno, o Magreb está en África, como punto aparte pola súa importancia. Con isto rematamos o proceso de descolonización de Asia.